A Xunta e o Concello do Grove sumarán forzas para levar adiante a reforma da rúa Luís Antonio Mestre. Actuarase sobre case 900 metros deste viario, a principal entrada á vila. Un cambio totalmente radical donde a prevalencia van a ser os peóns, donde a prevalencia van a ser os viandantes, os veciños e veciñas que viven en esa rúa e tamén todos os que pasamos por ela diariamente, porque é unha das que máis tráfico soporta. Esa humanización, esa accesibilidade, esa modernización que Luís Antonio Mestre require, que está recollido en este proxecto. Esta mañá o presidente Alfonso Rueda e o alcalde José Antonio Cacabelos asinaron o convenio de colaboración para impulsar esta humanización. Supón un investimento de 2,6 millóns de euros. Deles a Xunta achega 1,7 millóns. O Concello asumirá o resto, ademais de encargarse da licitación e a execución dos traballos. Cando as cousas hai que facelas, hai que poñerse de acordo por enriba de siglas, por enriba de cálculos. Creo que nesto consiste o que nos pide a xente. Cando hai que actuar, e a principal consideración é o interese xeral que poden ter as cousas que estamos facendo. Por lo tanto, eu agradezo esta colaboración institucional. Creo que o esforzo vale a pena. A rúa Luís Antonio Mestre soporta actualmente un intenso tráfico, incluindo o fluxo de vehículos pesados que se dirixen ao porto de Meloxo dende a Avenida de Portugal. Polo tanto, precisaba dunha renovación integral para compatibilizar o uso rodado coa vida diaria dos veciños. Dividida en 3 fases, unha delas desde a Plaza do Riba hasta que conocemos aquí no Grove como cruce, donde o enlace con Alexandre Bóveda da Rúa Castelao vai a facer máis humana, máis transitable para os peóns e máis comercial este tramo da rúa. Outro tramo que vai desde o propio cruce hasta a intersección con a Avenida de Portugal e un último tramo donde afecta máis o tráfico pesado desde a Avenida de Portugal hasta a conexión con Xoán 23 na altura de Borreiros. O proxecto contempla a creación dunha plataforma única, priorizando a seguridade peonil, a inclusión de reductores de velocidade, o acondicionamento de novas zonas verdes e estacionamentos ou a renovación de servizos urbanos, como saneamento, abastecemento e iluminación pública. Se vai facer unha actuación para todos os veciños. Ao final é unha das zonas principais e por aí pasarán todos os veciños e todos os visitantes. Unha parte que se vai a ver e outra que non se vai a ver, que é moi importante tamén este tipo de obras, renovar todas as canalizacións, que son igual de importantes as cousas que van por abaixo que as cousas que van por arriba. E moitas veces moito máis, porque cando se averían teñen moito pero arreglo. Por eso creo que hai que aproveitar. Cacabelos apuntou que a obra conta tamén coa colaboración da Deputación de Pontevedra a través da última convocatoria do Plan Extra.